tendes unha oportunidade se acudides á cuarta semana de Novela Negra de Verín. Se vos gusta a literatura, se vos gusta especialmente a novela negra, esta é a vosa gran oportunidade para conocer como se construyen as novelas, como os autores deciden cando rematalas, que papel poden xogar as editoriais para acompañar estas novelas e o seu éxito, como un personaxe aparece nunha novela e o autor ten interés en darlle un perfil determinado, ver desde dentro como é o proceso de creación dentro da literatura, dentro da novela negra. É a vosa oportunidade, non a desperdiciades.